verdad que moi ben, non, dentro de, bueno, despois desa gran vitoria, creo, do fin de semana, bueno, recuperando efectivos que estaban sancionados, Arón, que xa está tamén adestrando co grupo, Cano e Brais estaban sancionados tamén a disposición, e, bueno, Agulló, que non arriesgamos con el en Madrid, pois tamén formando parte do grupo, non? Así que esta semana temos a todo o plantel disponible, o sea que, ben, unha semana boa, porque cantos máis están para traballar e máis sanos, pois mellor para todos, non? Máis contentos todos. Pero ben, non quixemos arriscar con ela a semana pasada, porque tiña un golpe moi duro que lle impedía flexionar ben a perna. Podíamos forzalo, pero preferimos non facelo, sabíamos que ganamos uns días de recuperación e, bueno, xa está co resto do grupo. Non teño claro, que sí que creo que anímicamente é o mellor momento da tempada, non? Porque sabemos que queda moi pouco, porque dependemos de nós mesmos, porque, bueno, hai opcións de que se poda dar incluso este domingo unha clasificación. Bueno, entón, anímicamente está claro que estamos en un gran momento. Si lle sumamos, ademais, os dous últimos partidos, non? Que creo que tal vez futbolísticamente non foran dos millores, pero que sí que competimos moi ben, que supemos ler moi ben os dous rivais que tiñamos enfrente, non? E que sacamos os 6 puntos que nos dan esta posibilidade na que estamos agora. Bueno, vamos a dicir que anímicamente, psicolóxicamente, moralmente, o equipo está, non sei se no mellor, pero nun grandísimo momento de forma, vamos a dicir así, mental. Iso é o que temos que aproveitar. Non, é que non é unha final, non? Porque non depende só de ti mesmo, non? Entonces, preparamos o partido como todas as semanas, bueno, cos toques ou cos aspectos que lle queremos dar a semana, bueno, pensando un pouco no rival que temos, incidindo moito no que nós queremos facer frente a este rival, e pouco máis, non? Eu creo que hai que centrarse no noso partido, en conseguir o que está na nosa man, que é ganar o partido, e a partir de aí, despois, pois, ver si nos axudan outros resultados ou non, pero se non sacamos o noso, dá igual o que fan os demais, así que nós vamos a centrarnos no que podemos influir nós, que no partido contra o Avilés. Este tipo de semanas, cando estás ante algún obxectivo deportivo pois tan importante como pode ser este, non? Son especiais, non? Está claro que se nota que hai un ambiente especial, e tamén hai un ritmo diferente, incluso nos desastramentos, non? Donde todo o mundo, bueno, pois se quere mostrar ante un partido importante, pero creo que o que debemos de facer, o que eu falei co equipo, é un pouquinho de canalizar isto, non? É dicir, dentro de que sexa unha semana especial, hai que centrarse solo no noso, solo en facer ben as cousas o domingo pola mañán. Bueno, hai un punto de alegría que é importante, de ilusión, que hai que aproveitar para traballar máis felices, pero despois vai ser un partido como todos, non? Nivelado, igualado, complicado, que temos que estar outra vez moi ben para volver a gañar. Non vou estar pendiente para nada, porque hai unha matemática moi clara que o noso empate non nos vale, non? Porque se nos valera, pois podía estar pendiente do que pasara, non? Pero nós temos que ganar o noso partido, e teño que centrarme en ganar o noso partido. Cando acabe o partido, se o ganamos, empezarei a preguntar, ou xa me enterarei de como están o resto, non? Pero temos que centrarnos 100% no noso, porque o resto non nos vale para nada se non ganamos, así que vamos a centrarnos en gañar. Cando van 32 xornadas de Liga, para ben e para mal co que nós somos, ca idea que temos, ca forma de enfocar os partidos, bueno, podes dar matices, non? Pero cambiar a estas alturas eu creo que non é para nada bo, nin agora volverte máis conservador, cando non o fuches durante a tempada e tiñas máis riscos de perder cousas ou de non sumar certos puntos, non? E de meterte en zonas complicadas por a veces arriscar demais. Pois agora que o que temos que conseguir é algo precioso, non? Algo que non estaba nos plans de nadie, mas creo que temos que acentuar as ganas que temos de gañar, facendo as cousas ben, e a partir de aí disfrutar, non? Como lles digo aos futbolistas, isto é para disfrutar. No Avilés eu creo que das 6 ou 7 millores plantillas da tempada a nivel individual, ou perdón, da Liga a nivel individual, seguro, non? Ten dous grandes noves, non? Que a veces xogan xuntos, que a veces se alternan, como son Ródenas e Natalio, ten a Cédric
en banda dereita, que é un futbolista veloz, desequilibrante, Vidorreta medio campo, bueno, ten un plantel de moito nivel, que é certo que sufriu prácticamente durante todo o ano, que veu de arriba para baixo, que despois lle costou moito volver a remontar, ainda que agora está nunha zona tranquila, pero sabemos que é un equipo que ten moitos argumentos a nivel ofensivo como para facer dano a calquer rival desta segunda ref. Está xogando máis de central, é un futbolista de moita experiencia, bueno, que viña de xogar en primeira ref moitos partidos. Eu creo que lle deu ese empaque, ese equilibrio a nivel defensivo que necesitaba o Avilés, xogador de moita experiencia que bueno, estou convencido de que lle aportou moitísimo a nivel defensivo ao equipo, non? Sempre importante, non? Está claro que desde a portería a cero medras con máis seguridade no partido, bueno, non tens que estar pensando, sobre todo se xa adianta no marcador, en esa tolemia un pouco de ter que remontar e demais, non? Nos dá esa seguridade. Sabemos que enfrente un equipo que ten moito potencial ofensivo e que vamos a ter que estar moi ben en ese aspecto, pero tamén temos que amenazar ao rival, que non este cómodo, que lles coste manexar o balón, bueno, pois para que esa xente que está por diante, que ten máis capacidade, máis calidad, pois lle coste entrar en xogo, non? Me parece unha iniciativa espectacular, eu desde aquí animo a que todo o mundo veña o domingo ás 6 horas, espero, me gustaría que isto estuvera a reventar, non? Que todo o mundo apretara moitísimo, que nos apoyara os 90 minutos, os 95, os 100, os que faga falta, para conseguir esa victoria, así que, bueno, animo a todo o mundo que queira sumarse, que esa iniciativa é moi boa e que, bueno, que veñan a disfrutar dunha mañán de fútbol e a ver se somos capaces de conseguir algo histórico, non? Espero que haxa lume para dar e tomar e que nos estemos a bo nivel e que a xente, pois eso, acuda o maior número posible e que apreten todo, que estén a morte co equipo, e, bueno, despois a xogar, a competir e a gañar, non?